O trío arbitral converteuse no branco das iras dos afeccionados do Bergantiños, un Bergantiños pobre en fútbol e que protestou un suposto penalti no minuto 23 da segunda metade que acabou coa expulsión do adestrador carballés. Arisa Rivas acertaba o non pitar esta caída de Josiño na área do Rápido. Foi o conxunto pontevedrés o que levou o control do encontro e o que ofreceu ocasións de certo perigo ante un Bergantiños moi pouco acertado e combinativo. Sería un erro no despexe de Javi Anxeriz o que provocaría a chegada do primeiro e único gol do partido no minuto 19 da primeira metade. Pablo Martínez aproveita o rexeite da defensa e a posición adiantada do meta David Yáñez para marcar dende lonxe. En toda a primeira metade o conxunto de Bardanca non conseguiu atinar entre os tres paus, unha tónica que continuou ata ben transcorrida a segunda metade cun cambio no sistema de xogo carballés e un rápido repregado pero ben colocado. Tentaron os carballeses pero sen acerto nun partido agónico pero importante para o futuro destes dous conxuntos, rivais directos para a permanencia na terceira división galega.